quixemos facer un acto enfocado sobre todo para nenos, pensando nos contos que figuran no libro, pero outros tamén pudera ser, de Patricia Mariño. O libro é Quero salvarte, amigo mar. Patricia é natural de Xuvencos, fixo unha hora que era da Casa dos Barreiros de Xuvencos, amplia familia de 7 irmãos, dos cales algún está presente e outros non. En calqueira caso, cando me comentou de facer unha presentación do seu libro de contos que encima edita Rocío, da editorial Peruchela, pois entonces xa estaba todo listo, porque a Rocío conozco de hai moitos anos, certo, na Pinguela, no instituto. Patricia tamén estuvo na Pinguela, pero coincidimos no mesmo curso. En calquera caso, tiñamos moitas cousas en común e eu sempre digo que o Círculo Sabiñao é unha casa de todos, un lugar de encontro onde que menos que os veciños do concello le podan presentar as súas obras. Entonces, pouco máis teño que decir, que agradecerle que pensar en nós. Pasolle a palabra a Rocío, que vai ser quen presente a Patricia, como editora do libro Quero salvarte, amigo mar. Bueno, non presentei a Lúa, que é a máis importante, porque é encargada da parte gráfica. É a protagonista. É a protagonista, por iso vai se ver dentro do libro. Verdad que sí? Moitas gracias, Ampil. Para min é un placer tamén que nos apoyeras aquí, tanto a Patricia como a min, nun día tan importante para nós como o Día das Letras Galegas. Fainos moita ilusión facelo este día, porque sempre pola letra galega nos gusta facer un evento, nos gusta facer algo relacionado coas letras. Este motivo de presentación deste conto reversible, bilingüe, castelán-galego, para que os pequenos non teñan complexos a hora de utilizar as dúas linguas, parecenos unha opción moi boa poder acercar o libro a todos os pequenos de aquí do Sabiñao. Cando Patricia me donde a min para publicar o libro, pareceu unha idea estupenda. Eu fui a que lle propuxen facelo reversible, o cual dá moito xogo, porque se non entenden algo, cambian. Bueno, ela é a que os vai falar un poquinho máis do proceso de creación do libro, das ilustracións que fixo unha ilustradora da Pobra do Brollón, tamén basado nunhas fotografías que pasou Patricia. Bueno, como xa vos dixo Sampil, como vos dixo Patricia, a protagonista está basada nas fotos de Lúa. É un libro de concienciación social para a protección dos nosos mares, para mentalizar de que hai que deixar un mundo mellor para o futuro. Bueno, xa vos vai a contar agora Patricia un poquinho máis. Deixamos a Patricia e a Lúa. Para todo o planeta. Ides a saber o que ter a vosa casa chea de lixo. Coa súa mente moveu todos os restos de plástico e de manifugallos a todos os fogares do mundo. De súpeto, a xente atopouse vivindo no medio dun caos de obxetos inservibles e suciedade. Ninguén entendía o que estaba pasando. Todos estaban moi enfadados. Non se falaba de outra cousa. Na televisión, nos xornais, todo o mundo preguntábase que estaba a suceder. Pero unha nena pequena falou para que todos a escoitasen. O seu rostro saiu nos informativos e nas portadas dos diarios. Todo ese lixo que está nas vosas casas e do que vos queixades tirástelo vos ao fogar dos animais mariños. Así de descocho quedou todo sucio por todas partes. Os animais cómena, enferman e non poden estar tranquilos, nadando no medio de tanta porcallada. Agora podedes probar o que é vivir así. Todos os nenos do mundo escoitaban con atención, sobre todo cando Lúa
moi enfadada, dicía pisando o chan. Non podedes ser tan cochos, estades deixándonos un mundo cheo de lixo. Moitos comenzaron a imitala e protestaban. Estades a deixarnos un mundo cheo de lixo, non podedes ser tan cochos, e pisaban con forza o chan. Os albachos levaban e seguían a donde fose. Estas aves anunciaban cando a nena chegaba a un lugar. Todos querían falar con ela e convidala para escoitar o que tiña que contar sobre como lograra mover tal cantidade de lixo no mar. Iso non ten ninguna importancia. O que tedes que facer é pescudar que facer con ele e conseguir que non haxa tanto lixo. Pero, a final de contas, Lúa só era unha nena pequena. E isto era unha misión demasiado difícil e dura para ela. Papá, mamá, suplicou, quero volver a casa convosco, estou tan cansa. Os albatros levaron ata a praia onde a recolleran. Alí esperaban os seus pais impacientes, bicárona e abrazárona con ternura. Mamá, dixo Lúa estendendo os brazos, quero que me collas, non podo máis con tanto cansancio. A súa nai tomouna en brazos e a pequena aniñouse contra ela, pegando a cara ao seu pescozo. Non me extraña que esteas agotada, cariño. Esta batalla non che corresponde nin a ti nin ao resto dos nenos. Somos os adultos os que debemos ter cuidado do mundo que vos imos a deixar. E bicando na fronte, dirixíronse os tres ao coche para tomar rumbo á súa casa. Neste conto que quero tamén é, pois precisamente, dar importancia a que os nenos tamén teñen que ter a súa voz e teñen que falar sobre os seus intereses e protestar polo que eles creen xusto. É o que tamén quero transmitir neste conto. Non sei se queredes facer algunha pregunta. Cantos anos tiña Lúa cando fixeche o conto? Cantos anos tiña? Pois tiña 6 anos. Porque xa fai 2 anos que escribí. Fíxenos sobre todo por eso, porque ela é unha nena pois, que ten moitos intereses e que además ten un sentido da xustiza pois incrível, tal. Enfadanlle moito as injustizas e quere loitar polo que ela cree. Entonces, por eso fixen un conto. E para que idades pensaches o conto? Pois eu creo que depende moito do neno, pero pode ser perfectamente entre 4, 8, 9 anos, por aí. Bueno, dependendo das idades tamén se pode traballar unhas cousas ou outras con eles. Alguén quere manifestar algo, preguntar algo, decir algo? Bueno, deducimos que Lúa ten unhas inquedanzas así de protección medioambiental. Non sei se algunha outra cousa que poda levar por aí a facer outro libro. Se me fío por as súas inquedanzas, podería facer 1000 libros, porque encántalle desde os animais, encántalle tamén a historia, sobre todo a prehistoria, encanta que ahora tamén dice que quere ser filósofo e que ten 1000 inquedanzas e 1000 preocupacións, é increíble. A verdad que eu moito é seguila a ela, o que lle gusta, e así vamos, pois eso. Seguindo é maravilloso, é maravilloso ter unha nena con todas estas inquedanzas.